Uns 300.000 euros. Esa é a cantidade que Plademar lle reclama a Consellería do Mar por ese primeiro día de traballo. Ese día saíron a faenar como calquera outro, pero pola tarde o Intecmar decretou o peche dos bancos marisqueiros pola presenza de toxina, o que obrigou a devolver todo o marisco collido ese día ao mar. Nós como mariñeiros fomos a traballar, levantámonos cedo, fomos a traballar, fomos á praia, unha praia aberta, decretada polo Intecmar, unha praia aberta, nós non fomos a unha zona prohibida, nin fomos a ningún sitio que non pudéramos ir, nós cumplimos o noso traballo, nós cumplimos o noso cometido, que era ir extraer o marisco, traelo, comercializalo, puxouse na lonxa, os compradores comprárono e os compradores levárono. Si ti queres ser panadeiro, ti non podes amasar ás 9 da mañán. Ti para ter o pan ás 9 da mañán tes que amasar evidentemente de madrugada. E hai traballos que hai que facer de madrugada e nos que facer. Eu creo que a Ría de Noia, como estamos cansados de decir, somos referente mundial na produción de berberecho. Creo que 1.600 familias son razón de peso suficiente para que un equipo de persoas como traballen no Intecmar, que traballen de madrugada, que traballen a hora que sea, pero ás 9 da mañán eu quero a seguridade xurídica de que vou ir ao mar e de que vou ir con todas as garantías e que o meu traballo se vai a ver recompensado. Dende Plademar consideran tamén necesario que a Consellería cree un protocolo para este tipo de casos. O marisco que veu é verdad que estaba vivo, pero había algún del que xa fora sumerxido en depuradoras. Entonces, nós temos moito medo a que nunha depuradora se poda mezclar con outro marisco de outras zonas e que poda vir para aquí o problema da martelia ou outros parásitos ou outras historias. Entonces, nós o que non queremos estar é co corazón nun puño. Outra das súas demandas radica na necesidade dun cambio do actual sistema de comercialización. Hai unhas axudas ahora mesmo da Xunta de Galicia, hai un programa, creo recordar, chámase o programa Primare, que é unha línea de subvencións para modernizar o sistema de comercialización de, en principio, 35 lonxas. Nós, desde a plataforma, creemos que é unha ocasión moi boa para que, ao reabrir a praia, non haxa unha caída de precios, que non haxa que a cousa vai ben, e creemos que é necesario cambiar o sistema de comercialización. De aquí para diante, nós creemos que este e outras cofradías se teñen que acoller a este sistema de venda, para iso, para mellorar os precios, para que haxa unha verdadeira puxa polo produto, que haxa máis compradores e máis competitividade, o que redundaría en que o produto se revalorizase e que leve uns precios como Dios manda. Dende a plataforma confían en que a situación no mar mellore e así a finais desta semana poder iniciar a súa actividade despois de máis de 2 semanas sen poder facelo.